señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo está? Es que paraste os aplausos demasiado pronto, Claro. Es que aí está, gracias. Gracias, señoras, señores, son as 7:05 da tarde, estamos como sempre no Voltas co Prato da Televisión de Galicia, cociñando en directo. Estamos con xente de Vilasantar, con xente boa, hai xente de máis sitios, pero bueno, fundamentalmente Vilasantar. Por certo, se ainda non nos seguides en @voltascoprato, é o que tedes que facer. Non hai outra historia, tampouco tedes moito máis que facer agora. Estades no sofá, colledelo móvil, @voltascoprato e seguídenos. Por que? Porque temos un sorteo activo. E imos regalar un libro do A Voltas co Prato. Sí, así que por favor entrade aí, participade, dádenos amor. E agora creo que debería chamar aos cociñeiros. Sí que vou cambiar de cámara. 3, 2, 1, xa! Señoras, señores, hoxe temos connosco a dous artistas mundiais da cociña. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. Por que corres? Bueno, tampouco non correu tanto como corre Begoña. Estábamos aí atrás e dou un tirón na rodilla e chamas por nós, empeza a correr o sap. Capulla. É que ti sempre... Pensei que era de broma. A min doime cada día unha cousa, cañotas. Sí, eu agora vexo que cada vez que ves ao programa... Cada día me doi unha cousa. Queixaste dun... Pero o bo é que a do día anterior xa non me doi. Xa. Bueno, non é acumulativo, vale? No. Así descubres... Oxe, rodilla. Descubres dolores novos. Claro. Exactamente, é así. Como estades? Moi ben. Todo ben? Menos pola rodilla. Menos pola xeonllo, todo ben, non? Estás fastidiado, sí, estás fastidiado. dou-me aí E Merchi Rodal, que tal, como está? Ben, todo ben. Pois vou facer a presentación oficial, porque claro, a Merchi cada vez que ven han que presentar como se merece. Así que, señoras, señores, hoxe temos connosco a deusa das tortas. Sí, a deusa das tortas. Hoxe ben contenta porque vamos facer algo que lle gusta. Unha torta. Algo que se lle dá ben doces, evidentemente. Non unha torta, pero algo de doces. No, pero... Pero non sabes aínda. Para. Intuyo, son deusa, podo intuir as cousas. Atención. Imos ver que nos trae Mercedes de Vilasantar. Ala, tocalla. Hola, sou Mercedes do Ayuntamiento de Vilasantar de Présaras e veño a Voltas co Prato para probar as chulas e máis os buñuelos. Eu normalmente non os fago, pero me encantan comelos. De fariña, con huevo e unha pouquiña de agua, rellenalos con un pouquiño de mazán. Quero saludar, en primeiro lugar, a miña familia. En segundo lugar, quero saludar a Présaras, especialmente a miña aldea que é do Carnaval. Vale, veciñas? Mando un biquiño para todos. Había moito que salvar, É que había moita xente para saludar, Mercedes. Había tanta xente para saludar que tuvemos que... Que xenias temos na oficina. Claro, tuvemos que multiplicar a velocidade, non, a Mercedes? Despois de todos os lugares de saúdos, ven un lugar da cociña. Xulio, que vas facer? Bolos de vento. Non me digas. Pero teño un fallo aí, que non teño mazás. Entón vou rellenar dunha crema pastelera de chocolate. Pero mellor. Millor, pero ela quería mazá. Pero, a ver, tampouco pasa, pero eu... Sinto Mercedes. Non, ela dixo que facía... Vai chocolate sí ou sí. Non, ela dixo que facía de mazá, pero ela quere de outras cousas. Pois hoxe de chocolate. De chocolate, é máis crema pasteleira. Crema pastelera de chocolate. Ese é o que me gusta a mí, moi ben, Xulio Mato. Encántame que te encante. Hoxe vou ir contigo, Pode ser, Non lo pode creo. ser. Bueno, xa veremos. Ainda falta a deusa. Todos os ingredientes de Xulio, pero que vai facer a nosa deusa particular? Eu vou facer, Mercedes, vou facer Mercedes unhas es ti? chulas... Sí, ela tamén. Vale. Vou facer unhas chulas de cabaza. Tampouco é mazá, pero a cabaza estamos en tempo dela, entón van quedar unhas chulas riquísimas. Pero non é mazá. Claro, No, pero é unha receita tradicional que está requete probada pero que non é mazá. e que é así, mira. Tempo de cabazas, tempo de chulas, no Voltas co Prato e de bolos de vento. Hoxe cociñamos con Merchi Rodal. Vamos a hablar, Pero e isto? La xula, que é a nosa xula favorita, a máis chula de todas, é Merchi. E Merchi, hoxe vai facer unhas chulas. Antes metiche unha cabaza no forno, non? Sí, media cabaza estuvo un tempiño, estuvo así como unha horiña a 190 graus. Pódese cocer tamén, e quedaría moi ben. Cocemos a cabaza, deixámola escurrir, pero cando a poñemos no forno ten moito máis sabor. Pois mira, quero que saibas unha cousa. Debía ulir ben a cabaza. Por qué? Porque nós aquí compartimos o plató con outros programas. Sí. Entre eles está a xente do Xente Maravillosa. Sí. E resulta que baixou e dixo, non sei que estades facendo aí,
Que ule moi ben. Pois non, o sea, a cabaza non ten nada. Claro. Nin sal, nin aceite, nin especias, non ten absolutamente nada. Ti non estabas, pero Xulio Mato sí. O que Xulio Mato dixo, pois unha cabaza, tampouco ten moita máis historia. Como lle dixen? Non te viñas arriba que é unha cabaza, Eso dixeches, non te viñes arriba que é unha cabaza, tampouco é tanta historia. E así, a cabaza pesaba 750 gramos, máis ou menos, e agora, pois imos ter como 500 gramos de cabaza asadiña. A xente da casa que nos chame ao 664-483419, teléfono de Voltas co Prato, xa sabedes que nos podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, se queredes falar coa xente de Vila Santar que está no público, se queredes falar con Merchi, se queredes falar con Xulio, se queredes falar, creo que hai unha persoa importante no público. Hai unha persoa importante no público, despois direi quen é. Ou se queredes gañar 50 euros, porque repartimos 50 dunha vez e 50 doutra na Voltas co Prato da televisión máis chula. Chistazo, Que malo. Verdad? Bueno, esta é unha receita que se fai na miña casa de toda a vida. Sí que é verdade que se fai sempre coa cabaza cocida en lugar de asada. Pero que está que teño que facer outra cousa. Teño que poñer esta manteiga, que son 40 gramos, imos poñela a torrar. Olvidabas, che. Olvidábame. Porque isto tamén é algo que na receita tradicional non facemos, pero que eleva esa receita a un nivel superior. Claro, é que hoxe fuches de chula. Claro, fuches de chula e non trouxeches, como sempre, as túas receitas en papel. Deixeinas na oficina. Claro, é unha xa ten unha edad. É verdad? Entón empeza a... E así? Bueno, pues, hai cousas que non lle acordan, verdad, Merche? E non pasa nada. E non pasa nada. Hai que aceptalo. E non pasa nada, non pasa nada. Batemos os ovos, a manteiga está aí derretendo Sí, e imos a torrala un pouquiño, sí? É importante que lle deas voltas continuamente. Vale. Vai empezar a derreter, E se vai tiño empezar a evaporar o suero da manteiga e queda aí concentradiña a mateira grasa. E cando se dora, queda un arociño que recorda un pouco as abelás, os froitos secos e que lle dá ás sobremesas un toque riquísimo. A manteiga. A manteiga torrada, como se fora, xa verás, despois vai cheirar, ahora todavía non. Vale, vale. Pero ten que quedar un color douradiño. Vale. E non ten que estar moi alto, É que ahora xa está isto fervendo, Non, temos que baixar a 5. Vale. Aí, vale, baixando. Ahora xa só hai manteiga, xa non hai noz. Vale. Xa só hai manteiga. Botamos os ovos, botamos tamén un pouquiño de ron, E se é pos cativos... botamos azúcar, pois non lle botas un ron. Vale, podes lle botar 40 outra cousa gramos. para matizar. Si, imos botarlle, como sempre, reladura de limón. Pero me refiro, en vez de ron, algún Non outro lle botas, líquido. non lle Nada. botas o ron, esa está. Vale. Solo as reladuras dos cítricos, de laranxa, de limón, si queres. Ajá. A min o limón encántame. Pareceme que lle queda moi ben. A min tamén, Sí, con Coca-Cola. E despois vamos botarlle simplemente a fariña e o levedo é o que lle queda. Dixen limón, non ron. pensei que era ron. Xulio, Que pero estou tío teniente, teu. estou teniente. Veña, vamos con Xulio Mato, a ver, que xa dixo a súa primeira marca comercial do día. A ver, onde? Esos son os meus bolos. Oxígeno, sin forma definida, mi color, Ostras, mi color. Hasta fago os coros eu solo. Isto de que ano é isto? Isto é do ano que, pois, Ana Torroja estaba empezando. E cando ven sendo isto? Eso hai moitos anos. Mira, crema pastelera de chocolate. Eu xa fixen porque se despois por ti non fago nada. Mira, eu viñen cando a directora considerou que tiña que vir. Si tes algo que decir, dis yo a directora. Directora, que pasa? Bueno, mira, crema pastelera. Como temos pouco tempo, por eso... Tal. Bueno, digo as cantidades? Ostras, están me dicindo que a canción é do ano 98. Eu pensei que era máis bella, No, do ano 98. Do ano 98. Do ano 98 é moi bella, No, Ten que ser do 88. Ah, sería do 88, Dice que é do 88. No? Do 98? No, é do 98. Si é do 98, Non sei. pois coitabas un pouco máis o 88, verdad? Igual. Bueno, Bueno, eso para resfriar, non? A veña, crema. vámonos... Non te digo cantidades, non? Dache igual. Sí, pero Dache igual. ese é Mira, outro para un litro de traballo. leite. Para un litro de leite, 8 xemas, 200 de azúcar, unha corteza de limón. Vamos E deixala aí. Vamos, deixala aí que refríe un pouquiño, vale? A corteza de limón é un pau de De canela. canela e 90 gramos de maicena. Vale. Vale? Queres que chamemos a convidada?
Sí, Pois claro. veña, di aí, veña, que pase, Que Mercedes? pase Mercedes! Vila Santar. No, non creo que haxa moitas Mercedes esperando. pero- Que pase Mercedes de Vila Santar. Benvida, Mercedes. Hola, muy buenas. Julio. Mercedes, arrímate aquí, por favor. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Arrímate aquí, dame un biquiño, De Melchi. Arrímate a A Xulio cociña. Mato. Sí, a cociña. Vale, sabemos, Xulio del non é chamar pola xente, é cociñar. Entón, Cociña. No, eu dixen, cantas Mercedes estabades aí? Ti sola. Dixen, que pase Mercedes. Pero ti que di Mercedes... bueno, ela pasou, ela é giadiña, ela pasou. Sí, por Bueno, vou supuesto. facer un orbolo de vento, pero non teño mazá. Entón, vamos a renchir desta crema pastelera de chocolate. Que tal te levas co chocolate, tío? Bueno, muy bien, con Bueno, toda a comida, muy Vale. bien, se me nota, ¿eh? Levaste tamén co fígado? Levaste tamén co No, fígado? con Ves? eso no. Aí está. Con eso no, Aí está, efectivamente. hai dúas Galicias, por moito que vos poñades. Hai a Galicia que lle gusta o fígado e hai que no. Bueno, vouche contar como fago os buñolos. Muy ben. Me importoulle un carallo que, perdón, Claro, non é que verdade, dixe. non digas pecados. Mira, aquí teño un cuarto de litro de auga, vale? Un chisquiño de sal, 40 gramos de azúcar e 30 gramos de manteiga. Vale, vamos, tan pronto nos ferve, se derreta a manteiga, vamos a botar 125 de fariña que teño aquí, xa fora do lume. Vale. E despois 4 ovos que vamos a ir engadindo un a un. E batindo. Galicia varme ver sudar, hoxe. Buah, eu vino antes adestrando. Sí. cuidado, Claro, porque eu a todo isto adestro, como teño unha edad, podeme dar un tirón. Ay, claro. Teño que... Entonces tú vino antes Estirar, adestrando. Es joven, oh. Teño que estirar. Bueno, sí, teño a bueno. rodilla ahora mismo... Bueno, tamén os miñas tamén xa para dir dela. Sí, Ves? hombre. Eso que ti é nova, tamén. No, non son tan novas. Aquí máis bella que a ti, duelo seguro. de achaques entre os Sí. dous. Sí. Duelo de achaques. Está claro que somos os A ver, dous cal dos dous ten máis bellos que él, problemas. pero él parece máis bello que nós. Sí, sí. Aí. Bueno, Sí, pues nada. este va a envellecer moi No, mal. cando vamos vos a facer poñades de almohado. acordo sobre quen está peor. Vou facer o armado, que Bueno, chis, mira, hombre. ahora tan pronto ferva, ves, xa empeza a ferver. Moi ben. Vamos a sacar do lume e botámoslle toda a fariña, os 125 gramos de vez. Bueno, vamos a marchar con Merchi E a porque mesturo e voulle botando os ovos un a un. o bonito Esa vai pode ser ver marchar. despois como pasa mal. Vente conmigo, vamos con Eu non Merchi paso Rodal. mal, Por eu favor, paso. Mercedes. Hola, Mercedes. Encantada. ¿Qué tal? Que tal? A ver, contalle a Merchi, que vas facer hoxe? Estou facendo chulas de cabaza. Hai chulas de cabaza. Entonces teño aquí a cabaza que en lugar de cocela fe aseina, porque ten así máis sabor. Puxenlle un poquinho de ron, puxenlle un poquinho de reladura de limón e voulle poñer un chisquiño tamén disto de aquí que é manteiga que está torrada. Oh, mira, a ver que que se se poñedes unires. un poquinho, chira como a Ah, velás, sí, a froitos sí. secos. Entón É dai verdad. un sabor moi rico. Huele distinto a cando a derrete, sí. Entón imos botarlle un pouquiño aí tamén, porque lle dá un sabor moi rico ás sobremesas. Isto sigue encendido ou apago? Non, apaga, porfi. Vale. Botamos a fariña e ten que repousar. Son as chulas, como as Sí, filloas, todo eso claro. quedan, a masa quedan Sí. máis ricas e as faz dun día para Ya, outro. ya. Ten que Nada, ter remeser reposo, esa. sí. Mesturo ben, esa está, queda espesiña. Teño unha masa por aí abaixo que está xa As chulas. reposada. Eu as chulas a veces pois botillo un pouquiño de mazá. Sí? É o que dicías no vídeo. E cabaza tamén, cabaza e mazá? Sí, no, mazá solo. Mazá solo. Un mazá Teño solo, que a veces, probar. sí. E arrelas? No, cortas en trociños e a boto no condimento este, despois. Coa cuchara la botando Sí, a sí, sartén. sí, sí, en lugar de cabaza, de son masa, mas cascachiños de sí, masa. sí, de Mercedes Temos utiliza que probar. mazá, pero Mercedes tennos que dicir se lle gusta máis as chulas de cabaza de Merchi. Ai, A ver, é que xa me fixaches. O de Xulio. Bueno, pues, a ver. Os bolos de vento de Xulio. Que che gusta máis, Mercedes? a min me gustan máis as chulas, quizás, pero bueno, hai que probar todo. Claro, sin Hai que probar. probarlo. Solo pola Eu vista. aquí pasando un traballazo, Mercedes. Eu teño que probar Espera. todo. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali. A zona de sufridores é aquí. Sí, a zona en realidad está sufrindo aí Xulio, pero vai para lá, despois chamamos, vale? Un aplauso para Mercedes, que ven de Vila Santar. Ai, señoras e señores, hoxe cociñamos dúas lambetadas que en Galicia se nos dan moi ben. Chulas e bolos de vento, porque sí, podemos presumir de paisaxe, de mar, de moito chover, pero tamén de facer doces cos ingredientes máis humildes e que saian para lamber os dedos. As chulas son, probablemente, un dos primeiros doces que aprendemos a facer na casa. As que máis soa teñen son as chulas de cabaza, a raíña do outono e do entroido, pero hai chulas de todo, de mazá, de leite, de pan. En Galicia somos así, se algo se pode bater e fritir, xa temos sobremesa. E despois están os bolos de vento, que soa que van voar do prato se non te apuras. Estes boliños lixeiros, ocos por dentro e cubertos de azucre, teñen moita historia. Veñen da repostería europea, co descubrimento da que despois sería a pasta choux,
pero aquí galeguizámoslos enseguida, xa sabedes. É fácil atopalos na panadería de toda a vida, o día de Todos os Santos ou na Semana Santa. E recheos de crema ou de chocolate son unha perdición. Aproveitade esta fin de semana para metervos na cociña e facer unhas larpeiradas que seguro que vos lo agradecen. E despois, como sempre, contádelo en @avoltascoprato. Veña, vamos con Xulio Mato. Los buñuelos de María. Que? Listo. Eu non te vin sufrir nada. Joder. Pues sufrín, Aquí sí, que sufrín. Pasa que Estás ti, sudando, ti no momento do traballo posto a falar, como Estás sempre. sudando, No momento do traballo posto a sudar. Mira, temos a masa, vale? Ahora esta masa temos que pasala a un bol e deixala reposar un par de horas. Que é esta que teño aquí. Ah, Vale. se deixaste repousar. Esta está recién feitiña, esta está, ves, un poquinho máis espesa. Queda máis sólida, non? Un poquinho, pero pouco Vale, máis máis, espesa. pouco máis. 4 ovos, un a un, vale. E agora o aceite vamos comprobar se está quente, un par de culleres. De momento non sei eu. É que ti sabes facendo así. Vamos botar un pouquiño. Que che dixen? Que? Que che dixen? Que non Case estaba. está. Vamos a subir un Pero dixen que non estaba. Que pasada, Home. É que eu ainda teño guaya dactilar, non como a ti, ainda teño tacto. Ti xa queimaches onde vai, eu poño así a mão, sinto calor. Bueno, Por nada, vamos a esperar e vamos comer. no, case está, Bueno, eu vou empezar. Cando estés, Claro, empezo, vale? pero jarda algunha para que se Sí, vexa. home, claro. Que pensas que vou facer isto así... Ah, no, veña. Como? Así. Vamos comer. A bailar cada Mira, que chulas. Que chulas. Que chulas. Primeiro, Mancha rodada. puxen no aceite un pouquiño de Sí, vino antes, limón vino antes. para aromatizar o aceite. Cando se colleu así un color douradiño, saqueino para que non se queime, puxen as chulas. Hai E que ter agora? moito tino ca masa, por si non desfai, se non esperes a que se faga ben. Claro, mira a masa. Claro, é Antes moi- de repousar, é máis líquida. Unha vez que colle repouso, que a fariña daslle tempo, é como que engorda, entón, non sei se se nota, pero aquí esta é unha masa moito máis gorda. Buah. Eu quería lle preguntar á xente da casa por 50 euriños se alguén lle apetece ganar 50 euros, que nos chame, e que nos diga de que son as chulas de Merche Rodal. De cabaza. Cabaza. Está aí a cabaza. Collede, hai pistas por todos lados. 664-4834-9, chamada ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. De que son as chulas que fai Merche Rodal? De cabaza. Moi ben. Chulas preciosas. Eu teño que confesarlle a Galicia que xa provei unha. Non sei como. Roubeiche unha que tiñas feita. É que Merche, ao contrario de Xulio, sempre proba as súas receitas, sempre as fai. Non como a Xulio. Entón, claro, antes fixo unhas pouquiñas que foron 3, 4 chulas, ou así. Para ver que tal estaba. Trouxos onde estábamos nós e roubeille unha. Bueno, é que hai, eu gústame probar. que Están moi saber. boas, Porque Quédaronche ben, a verdad que no, isto ocurríseme esta noite, entón nunca probara a receita botándolle a manteiga clarificada. É que ela está na cama, está pensando en ingredientes, en receitas, aí. Hai momentos para todo. Sí, está na cama así. Ya. Vamos con Xulio, veña. Xulio, que? Como vas? Pois eu... Ah, que non está o aceite que? O aceite está neso. Agora o aceite xa está máis nela, Xa o noto eu, Xa o notas, non? Sí, Pois veña, vamos a ver. sí. Agora xa verás como che va, agora sí que che vai Sin poder. forma definida. Mi color. Que temazo, Veña, Sabes ahora como sí. está? Gracias. Menos mal que estás ti, cañotas. Vamos Gracias. botando así aos poucos, vámonos separando para que non se nos peguen. Gracias a Dios. O teu é cociñar. Verdad? Porque se fora cantar... Isto ten que suflar, ten que hinchar, a ver se hincha. A ver se llevamos metido a crema. E se non, vamos facer a crema para untar. Bueno, isto é unha opción, tamén. Vaya bolos, eso non ten pinta de bolo. Non, non ten pinta, pero xa terá. É que... Non? Non decías que... Non decías que ibas conmigo hoxe? Sí, Non te veixo eu conmigo. Mira Vale. como... Viche como se dou a volta el soliño? sí, pero... Para darche nos fuciños. Pero sigue sin parecer un bolo, eso. Bueno, va. É un bolo de vento. Ti estás afeito a outros bolos. Este é un bolo de vento. O sea, que é un bolo de vento como é? Pois así, Así? como estos. Pois son feos. Estos son, teñen de O. Como que son feos? A ver, bonitos non a ver se son. dará a volta ese O. Que non se serán un pouco grandes. Bonitos A ver. non son. Mira este, vamos a fijarnos neste, vale? Vale. Veña.
A ver, é importante para estas historias a temperatura do aceite, vale? Sí. Que igual non era a correcta, eu fiei-me de ti. Entón, se non saben, É o igual único que igual sei é culpa que se túa. te está empezando a queimar, Que se están quemando. Vale. Vou dar unha volta eu, porque, polo visto, eles non están pola labor. No. Deberían, non? Pois non quere, Madre mía, que desastre, que desastre. Que desastre. Está dicindo a directora, non está un pouco frío, pois estáse queimando, directora, non sei que... Que desastre de cociñeiro. Mira, mira, mira como suflan. Mira como suflan. Ahora Hombre, suflan. po café, mira, mira. Acércate, xa verás como estou. No, porque saltan, non quero Que van a arrancarme. saltar. Sí. Que van a saltar. No, de repente fai un pom e leva No, o todo. non fai. A máis eu xa sabes que atraio o aceite quente. Sí, sí, sí. Vou facer así, que non nos queda moito tempo, entón... Bah. Mira pa aí, ó. Que pasa? Son bolos ou non son bolos? Bueno. Madre mía, cañota, sei que nunca fago nada ben para ti. No, sí, moitas cousas. Moitas cousas faz ben. Pero é aburrido, mira, azúcar e canela. Ah, esa mestura gustame moito, ves? Sí, verdad? Esta sí, non? Eso falo ben, mesturar azúcar máis canela. Non tens problema Madre ningún. mía, o que che diría se non houbera cámara diante. Pois vou comer, che vai no, Veña, vou ir vai no sacando. guardando para despois, vale? Vou ir sacando. Podes fazer como no cole, espera, estás ali. Que creo que... Creo que temos que repartir cartiños. Pois vente para acá. Sí? Creo que Repartimos imos a cartos, Ourense. Marina, que tal? Boa tarde. Boa tarde, cañotas. Julio. Boa tarde. Marina, dixéchesme un pouco como se estuveras enfadada comigo por algo. Sí, porque non comes fígado. Por qué? Porque non como fígado. Non comes o fígado. Ala, no, eu vou comer o que queirades vos. Cañotas, queres comer merda de pita? Toma, come merda de pita. Non digas as cousas que a comida diante, É que, de verdad... Hombre, esto- non compares o fígado. No, claro que sí, claro que sí, claro que sí. Pero a ti gusta, che logo o fígado, que te Marina. portes ben cos cociñeiros, que o Julio está lo maltratando moi. Maltratando. Marina, tes Maltratando. toda a razón. Que a que me deu el onte, que casi lle quedou meterme o fígado así, abrirme a boca e meterme o fígado... Vamos, por favor, Así non. maltratando. Ten Sí, toda a no, razón, sí, Marina. no. Gracias, Marina. Que va, Dime. que va. Mira, aínda así, a pesar do que me dixeche, Marina, Vou denunciar. que son unha boa persoa, vou intentar darche os 50 euros. A ver, vamos alá. De que son as chulas que fai o Ximerchi? A meche de calabaza. Moi ben, un aplauso para Marina de Ourense que leva os 50 Pórtate euros. ben. Hala, un abrazo grande que me encantades. Moitas gracias, Marina, un bico Que grande, lo veño vale? todos os días. Un abrazo. moitas E gracias. feliz ano se non falo máis con vos. Como? Non podo máis con vos. Sí, non podo falar antes Ah. do feliz ano con vos. Bueno, pero feliz ano e non pares de vernos, No. Vale. Veña, un bico Pero pórtate grande. ben, cañotas, que me encantas, que me E encantas. baila moi ben. Gracias. Xa, baila. Baila coa Begoña, baila coa Begoña. Co Begoña, vale, moito, de verdad. Sí, porque é a súa amiga. Marina, un bico grande. Chao, hasta loguiño. Gracias. Chao. Pois aí estaba Marina de Ourense que leva os 50 euriños da Sí. voltas co prato porque sabía que as chulas de Merchi son de... Cabaza. Exactamente. Mira, Aí está. estou rebozando en canela, azúcar e botelle tamén un pouquiño de reladura de limón. Gústame esa mestura. Sí. Moi ben. E xa está, xa teño collo un pratiño e presento. Sí, xa está. Sí, no? Xa está. Vamos ver os bolos de Xulio Mato. A ver. O meu amigo é pasteleiro, é pasteleiro. O meu amigo é pasteleiro. Aí están, O meu amigo fai bolos de vento. Xa che van parecendo bolos ou non? Mira, unha puntiña. Abrimos un poquinho así polo lateral. A verdade é que moito E ahora? mellor do que eu esperaba cando os metiches no cabo. Xa o sei, pero es que ti nunca ter fe en min. Aí está. Agora estou na tele. Leva unha boa... Leva unha boa capa de... O sea, un borrecheo, Mira, vámoslo poñer así e despois ainda llevamos botar unha nevarada. Ahora vou coller unha man e dime a directora que non mova, porque non se dá conta que vendo aceite quente. Xa, pero ela dalle igual. Claro. Ela dalle igual. A ela dalle igual. Xa sabes que... Eu vou... Xulio, Mira, e metémolo. Eu- Mira como queima, e como aguanto, E ahora vamos pa aquí. Xulio, unha cousa. Eu, a pesar de que me meta Sí. contigo, Xa. por deferencia a ti... Ahora. Por deferencia a ti, eu vouche probar un. No. Onte non comi chulo fígado, se non comi los buñuelos. Pareces No. un pai. É que son un pai. Pareces un pai. Se non come lo fígado non hai postre. Vale, por marcho a falar con Mercedes. Pois vai falar con Mercedes, que Mercedes sí que vai probar, ves? Porque Mercedes ver- seguro que comía o fígado. Veña,
Vamos para lá, vamos con Mercedes de Vilasantar. A ver. Ai, A ver, home, que che pasou? como estás? Moi ben. Ben. Sí. Ten menejo, Por que? Buah. Porque se boa persona son moi bons contiñeiros. Ah, no, sí, é moi boa persoa, é. Claro. Moi bo tamén. É bons cociñeiros. Ahora, tampouco... É un pouco pesado. Tampouco me tiña que dar tanta caña. Bueno, me anda, un pouquinho non está mal, que ti eres joven e aguantas de todo. Bueno, xa é certo. Caramba. Mira, Efectivamente. estamos vendo aí as dúas receitas, a de Xulia e de Merchi. Claro, vistas así, na tele parecen as mismas, Parecen as mismas, sí. ¿Verdad? Sí. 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 Pero ti eres máis de momento aí das chulas ou... Eu depende como me guste máis, non sei. Teño que probalas, por iso te digo, que teño que probar, senón non podo dicir que estar ricas. Cabaza As está chulas moi de cabaza nunca as provei. Ah, pois pues, ti fales de leite. Ou de maza... Leite. Pero de leite. Bueno, leite, claro. Sí. Botas Na miña así, zona tamén é fanse de Ah, leite. sí, Por eso, só sei. Sí, Pero sí. bueno. Pero espera, hoxe temos unha visita ilustre no programa. A xente pensa que non, pero hoxe aquí, ao meu lado, está a mamá de Merchi. Esta é a mamá de Merchi, que está mirando para a tele, mira. Mercedes. Non será, estás mirando para aquí. Estaba mirando que no quería ver tanto que Que tal estás? Estou sentada. Estás sentada, é certo. Estás ben? Sentada, Sí, ben. estás sentada. Moi ben. Estás pasando ben no programa? Moi ben. Que tal lo está facendo Merchi? Ti non conoces, Xilda. No, non conozco, no. Bueno, un aplauso para Mercedes que está hoxe con nós como mamá de Merchi. Todo fai rico. Todo fai rico, é certo. Vamos con Xulio Mato, veña. Todo fai rico Merchi Rodal. Vamos para lá. Se vamos probar, sí? Sí, si queres. Vale. Sí, como non, hombre. Aí está. Aí subiñen. Pero por aquí no, por aquí no. Ai, por aí non, vale. Mira, xa limpei a táboa e todo para que se vexa. Hola, mira que nevarada. Ui, madre Se murió mía. unha nevarada, xa que está Merchi. Que nevarada, Estarán frías, son. Están mornas, hai que ter... No, Espera, espera, Aquí no. Sabes o que me pasa? Aquí se botamos. Botamos a elas. Bueno, porque Hombre, non está. comí, ahora teño fame, Pero temos un protocolo, Mercedes. Ai, sí, Claro. Están dicindo cómeme, verdad? Están Temos un dicindo, protocolo. cómeme. Hai que ir a esa mesa, hai que ir ver o de Merchi antes. Ai, Dios. Vale. Vale, espera, antes de A nada. pinta tena buena. Fanta andar para facer fame. Antes de nada, vamos a dar un aplauso a Xulio, antes de nada, vale? Veña, un aplauso para Xulio Mato. Ahí está. E agora, Mercedes, vente, vamos primeiro con Merchi. Merchi por ti, ves? Vamos ver o de Merchi. Tampouco, non lle bote la mao, No. Mira, xa dá un olorcito. Verdad? A canela, verdad? Sí. Pois este é o de Merchi Rodal. Que? Está moi boa, sí. Pero pinta tena boa, por lo A menos. pinta tena boa. A pinta tena moi buena, sí, señor. Pois vamos a dar tamén un aplauso a Merchi Rodal. Que te conozco desde que estaba no Grande programa de reposteira. Ah, claro. Sí. Vamos a probar. Bueno, ahora sí. venga. Pues veña, por aquí, ahora sí, mira, ahora... Por aquí. Pasa por aí por Por aí, medio. por los pasillos, sí. Aí á dereita. Posta aquí, ponte na cabeceira, aí está. E agora si, vanche poñer o plato e agora... Vamos a poner esto aquí no medio. Os que mandan sempre na cabeceira. Agora poido coller. Ahora se pode. Espera, vouche dar a salida. Cuidado, te queimes. Voulle dar a salida. 3, 2, 1, cando queiras, Mercedes. Agora sí. Ai, mi madre, a ver. Aí vai. Como Ten cuidado, non te verdad? manches, que No, ten moito chocolate dentro, Non pasa nada, cae agua. Imos coa pregunta de concurso. Señoras, señores, xente que está na casa, de que enche Xulio os seus bolos de vento? de chocolate. Chocolate. De Madre mía, chocolate. máis ben, mira. Mira, leva ben, Quem tira un chocai, Leva Aí ben. vai todo para dentro. Eso é. Di Así que como- enche, así como Xulio, saben. os seus bolos De de vento. chocolate. 664 4834 9, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Temos bolos de vento, temos chulas e imos a Pontevedra. Pablo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Aquí, vendo o programa, a gusto. Moi ben, así me gusta, así me gusta. Además, fai moito frío para andar pola rúa, é mellor estar vendo o programa. É Bueno, así. que tiño esta cipillón, a verdade é que foi fresco, foi fresco. Sí, é así, é así. Bueno, dame por 50 euriños, perdón, dime de que enche Xulio Mato os seus bolos de vento. De chocolate. Moi ben, aí está, un aplauso, 50 euriños. Que marchan... 50 euros que marchan para Pontevedra. Mandámosche un... Dime. Prima, quería dicir unha cousa ao meu fillo Lucas. Ah, que quere dicir? A ver. Pañota, sé que plano fígado. Que dices? Que tes que probar o A onde é outro máis? Pensei que iba a decir, cañota, jubílate. Sí, sí.
Lucas! Hai que probar o húngaro. No, pero ten que ir comigo, non pode ir todo o mundo contra probar o Lucas. hígado. No, xa sei que quero que probe, por dille que non o vou probar. Yo no lo voy a probar. Hay que probarlo. Hay que probarlo de una vez. Juan? Claro. Dille, madura, cañota. Madura, cañón. Bueno, un bico grande para os dous, moitas gracias por chamar. Vale. Venga, un bico. Chao, saúdos. 50 euriños que marchan para Pablo e para Lucas para Pontevedra. Vamos alá. Veña. Mercedes de Vilasantar, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato deste venres? Moi difícil está. Xa. Moi difícil está, calou. Pero voume quedar con Merchi. ¡Merchi Rodal! Aí está. Muy bien. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos o luns con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao.